Esto quiere decir que está funcionando. Sí, ya está. Empezamos. Buenas noches. Bienvenidos a una nueva edición del Foro La Región. Muchas gracias a quienes nos acompañan presencialmente. Saludamos también a quienes nos siguen a través del streaming de Telemiño y de La Región. Hoy el protagonista del foro es José Iglesias Fernández. Es un economista, introductor del concepto de la renta básica en España. Antes de nada, quiero anunciarles que José Iglesias no va a poder acompañarnos presencialmente por problemas acaecidos a última hora, tal como hubiera sido su deseo y el nuestro. Así que hemos tenido que instalar sobre la marcha un set de vídeo en su domicilio en Barcelona para que al menos podamos disfrutar de su presencia a través de la pantalla. Sin más, quiero ceder la palabra a Emilio Rodríguez Portavales, al que quiero darle las gracias por dos motivos. El primero de ellos es por haber sido uno de los impulsores del documental que ha patrocinado la Diputación de Orense
y ha sido dirigido por la productora Merienda Creativa, a quienes tenemos sus responsables aquí en primera fila. Sin más, entonces, Emilio, te quiero ceder la palabra para que presentes a nuestro invitado. Adelante. Bueno, boas noites, moitas gracias. O primeiro que quería era agradecer como a Diputación, reiterar o agradecemento, nomeadamente a Aurelio, que nos acompaña aquí, que foi o receptor da iniciativa e que acolleu con moita xenerosidade. Despois, ao Foro da Región por permitirnos estar na súa programación. E, por último, a todos vostedes que se decidiron a vir aquí a pesar do frío e a pesar das circunstancias en que estamos sometidos. Como dixo Valentín, non puderon vir, porque viña tamén a súa dona Miren Echezarreta. Bueno, pois polas circunstancias non se atreveron e van a estar en videoconferencia. En algún momento podremos velo falar e incluso seguramente facerlle algunha pregunta. Eu non vou falar da obra porque, entre outras cousas, eu de economía non entendo absolutamente nada, nin da vida, porque no documental se verá perfectamente como foi todo o seu proceso vital. Entón, vou falar de como chegamos ata aquí, é dicir, como coñecemos a José Iglesias e hasta o día de hoxe que estamos aquí presentando este vídeo. Todo xira en torno á Coral de Ruada. No ano 2008, posiblemente, recibimos un correo na Coral de Ruada de un tal José Iglesias, que non sabíamos quen era, que se identificaba como escoralista dos anos 50. Claro, a nós cando recibimos un correo deste estilo, pois sempre os animamos a que veñan a visitarnos, e que nos traigan fotos e as teñen, ou cualquier tipo de material de documentación que nos poda ser útil para o noso arquivo, dado que o arquivo da Coral foi esquilmado en varias ocasións. Pero claro, vivía en Barcelona, resulta que vivía en Barcelona, pero enseguida dixo, non te preocupes, que eu vou con certa frecuencia a Galicia e paso sempre que podo paso por Ourense e xa irei a visitarvos e tal. Estaba a punto de celebrarse o 90 aniversario da Coral de Ruada no ano 2009, e entón a min ocurríseme, empecé a investigar quen era, claro, e por o que me decía él e por cousas que eu iba mirando en internet, e xa me din conta de que estaba diante dunha persona importante, e pedimoslle un artigo para esa revista, para a revista do 2009 que publicábamos nos entón. Mandou a revista, mandou o artigo para a revista que saliu publicado. E, por certo, que esta revista se poden consultar na página web da Diputación, a revista Coral de Ruada, a colección completa. Seguiron os contactos e as visitas. O 24 de febreiro veu a Ourense e estuvo visitando a Coral de Ruada, fixose unha foto con todos os coralistas antes do ensayo. Estuvo no concerto dos amigos do ano 2012, onde se lle ofreceu unha pequena homenaxe. Seguiu visitándonos nos nosos concertos, Romaría, de Oseira, en varias ocasións. Algúnha ocasión incluso veu a muller con el, Miren Echezarreta, que aproveito para dicir que é unha persona de unha categoría extraordinaria tamén. Foi catedrática é catedrática emérita de Economía Aplicada na Universidade Autónoma de Barcelona. E me iba mandando a min e algúns exemplares para a Coral e para algún compañeiro, algúns exemplares das súas obras que iba publicando. Nos trasplantamos a 2020 e iniciase a pandemia, se paraliza todo, nos meten a todos nas nosas casas e, como consecuencia, pois, como decía aquel famoso locutor ou aquel, hai algún aquí que o conoce perfectamente, da televisión galega, decía, a cabeza non para, e entón, pois, empezamos eu concretamente empecé a discurrir cousas, e unha das cousas que se me ocurriu, organizando
a miña pequena biblioteca era que me iba encontrando cos libros de José e dixen, se me ocurriu pensar que lástima que non estuvera en Ourense a bibliografía completa deste ilustre ourensán. Entón, planteseillo a él, dixe, habría algún inconveniente en que nos mandaras os libros para que en Ourense estuvera toda a túa obra? E pareceulle unha idea fenomenal, estaba encantado. A continuación, yo comentei a directora da Biblioteca Pública de Ourense, da Biblioteca Nos, Rosa María Díaz Nalla, que o acolleu con moito interés tamén. E as poucas semanas tiñamos aquí unhas caixas con todas as obras completas, tanto libros de publicación exclusivamente del, como libros compartidos con outras persoas, entre outras coa súa muller en algunhas ocasións, con Miren. Pero non só eso, sino que tamén nos mandou todas as revistas nas que tiña algún artigo publicado. De tal xeito que neste momento a Biblioteca Pública de Ourense é a única biblioteca do mundo que ten a bibliografía completa de José Iglesias Fernández. Unha vez feito isto, xa estaban os libros ali, pero nos encontramos, falando coa bibliotecaria, nos encontramos co problema de dicir, e agora que facemos con isto? Porque ninguén coñece aquí en Ourense, e polo menos ninguén coñecía a José Iglesias Fernández. E de aí surdiu a idea de facer o vídeo que veremos a continuación. Se lle plantexou o tema a Aurelio na Diputación, e a verdade é que o acolleron con extraordinario interés. A continuación, falamos con Marga e con Román de Merenda Creativa, e a finais de maio do ano pasado se fixo a parte actual do vídeo, porque no vídeo hai imaxes que non son actuais, que son anteriores, de viaxes anteriores que fixera José a Ourense, fotografías, colaboracións, participacións de amigos e colaboradores e amigos del, etc. Ese é un pouco o relato de como chegamos ata aquí. Pola miña parte, nada máis, agradecer unha vez máis a presencia de todos e que espero que lles guste o vídeo, porque penso que está moi ben feito e que é un traballo que paga a pena. Supoño que máis adiante habrá que os responsables tendrán que dictaminar como se vai espallar este vídeo. Supoño que será algún enlace en algunha página web ou algo así por o estilo, para que o obxectivo é ese, que non se esqueza a obra deste home e que se sepa quen é. Nada máis pola miña parte. Moitas gracias. Bueno, pues vamos a conectar con Barcelona, o a intentarlo. José, ¿nos escuchas? Sí, perfectamente. Bueno, pues habrás podido escuchar la presentación de Emilio. Así que te cedemos la palabra antes de ver el documental. Gracias. Señor director do Diario La Región, distinguida directora de la Biblioteca Pública de Ourense Nos, señor presidente, señor vicepresidente e membros da Coral de Ruada, membros de Merenda Creativa, familiares, amigos e persoas coñecidas, a todos e todas, moitas grazas por acompañarme hoxe neste acto de recoñecemento á miña persona. Nací no decembro do ano de 1931 nunha das familias máis pobres desta cidade. Cumprí 90 anos no mes pasado. Facendo un balance entre estes dous acontecementos, entre como nacín e son agora, atopo que estiven facendo, sen ser consciente de elo, o que Epicuro nos aconsellaba na súa sabedoría. Decía que ningún mentras sexa novo
se mostre reviso a filosofar, nin tampouco chegar a vello de filosofar se canse, porque para alcanzar a saúde da alma nunca se é demasiado vello nin demasiado novo. Polo tanto, dende entón hasta fai pouco, quen me había de dicir que familiares e persoas amigas se xuntarían hoxe para me facer esta homenaxe a aquel neno da praza do Correxidor que seguiu case ao pé da letra os consellos do filósofo grego sen sabelo. Desta maneira nos preguntamos como é que un neno tan probe, sen estudios, analfabeto na súa lingua, podía ser capaz de abordar temas tan espiñosos como son as causas da pobreza, o desemprego e a desigualdade social. Cal é a razón? Todo isto que lles conto foi posible a unhas circunstancias, a unhas experiencias malas e boas que se encadearon entre elas. Tiven que traballar de recauchatador de rodas, pinche de albanel, pintor de coches, cristaleiro, recolledor de froita, lavandeiro, frega pratos, camareiro e recolledor do lixo. Como resultado, como outras tantas persoas galegas, tiven que emigrar a Bilbao, despois a Londres, e alá traballar de día e facer os estudios de noite, ata ingresar con beca das institucións inglesas en 3 das mellores universidades daquel país, London School of Economics, Ruskin College, University of Oxford e a Middlesex University London, onde con moito esforzo logrei os títulos en Ciencias Sociais e en Ciencias Económicas. Cando regresei de Londres, estiven empregado nunha multinacional do sector químico-farmacéutica, con responsabilidades de administración e xestión importantes durante 14 anos. Ademais, neste proceso de transformación personal, fixen bastante máis cousas. Entre outras, dixo que eu son o principal promotor dun tema social tan en boca de todos, tanto a nivel nacional e internacional, como é o da renda básica. Certo é que alá polos anos 90, a proposta que se poñía na mesa a debate por pequenos grupos de esquerdas era o reparto do traballo. Pensei, por que non ampliálo, derivalo e propoñer tamén debater as consecuencias que tería repartir parte da renda nacional? Debater o reparto da renta, ademais do reparto do traballo, para darlle unha saída conxunta ao tema do desemprego, a pobreza e as desigualdades sociais. Decateime de seguida que o desemprego, a pobreza e a desigualdade son estruturais ao capitalismo e que para darlles unha solución hai que transformalo en unha nova sociedade. Dende entón, dediqueime a seguir elaborando instrumentos, procesos e alternativas en profundidade a este sistema. A miña proposta é a renda básica como instrumento e o municipalismo comunal como proceso a outra sociedade mellor. Sobre a renda básica, explicarei brevemente o seu concepto e a miña elaboración da mesma. Dicimos que é o dereito que ten cada persoa de maneira individualizada a percibir unha cantidade de diñeiro periódicamente só polo feito de nacer. Polo tanto, a renda básica non está suxeita a ninguna outra condición. É individual, universal e incondicional. Quero decir, independente de outros ingresos e de pasar polo mercado de traballo. A contía sería igual ao umbral da pobreza. De esta percibirá un 80% en MAP e o outro 20% irá destinado a un fondo de renta básica dedicado a financiar bens comuns que serán non estatais nin privados.
Mentras escribín sobre a renda básica, fixen outros estudos e din opinións e argumentos sobre outros temas tales como o carácter sustentable do sistema público de pensións e xa con máis extensión e profundidade o instrumento da bússola matriz aplicado a un proceso alternativo ao sistema capitalista. Como dixen, nestes momentos nomeado o municipalismo comunalista. Sobre estes temas escribí máis de 30 libros e centos de artigos en revistas e din cursos en universidades nacionais e internacionais. Antes de rematar, quero engadir unhas palabras de homenaxe a todas as persoas que se han atopado ca necesidade de deixar a nosa terra como emigrantes. Nada mellor que lembrar a nosa Rosalía de Castro, que o deixa ben claro no seu poema Adiós ríos, adiós fontes. Cito das súas estrofas. Adiós gloria, adiós contento, deixo a casa onde nacín, deixo a aldea que coñezo, por un mundo que non vin. Deixo amigos por extraños, deixo a veiga polo mar, deixo en fin canto ben quero, quen poidera non deixar, e a fellexo, quen poidera nos ruadas seguir cantando. Miña terra, terra onde me criei, hortiña que quero tanto, figueiriñas que plantei, prados, ríos, arboredas, pinades que movo mento, pasariños piadoras, casiña do meu contento. A autora aborda os desgarres persoais, familiares, culturais e motivos que orixina a emigración. Na maioría dos casos sabes que son saídas do país sen ser retorno. Amigos, amores e lugares que desaparecen da túa vida. É un adiós para sempre de todo aquilo que estimas. É unha rachadura psicolóxica interna e externa moi difícil de explicar e que sufrirás todo o resto da túa vida con recordos e lembranzas que estes sacudirán fins que morres. Pero a migración tamén ten un lado positivo, que é a visión do mundo máis dende un ángulo universal. Ponnos en contacto con outras culturas, outros idiomas, outros ámbitos humanos, outras persoas, outras identidades políticas, todo un aprendizaxe dende un mundo de mestizaxe que nos enriquece como persoas acostumadas a vivir unha vida dende un solo lugar. Eu non son o que son hoxe sen esta aventura da emigración. E chegados hasta aquí, quixera agradecer a tantas persoas que me axudaron nesta larga etapa da miña vida, con especial referencia a miña muller Miren. Xa para rematar, lembremos outro consello de Epicuro que nos di: lembrémonos tamén que o futuro non é noso, pero que tampouco poderíamos decir que non nos pertenza de todo. Por lo tanto, non habemos de agardar a que teña que cumprirse con exactitude e que pensamos, pero tampouco temos por que desesperarnos como se nunca fose a realizarse. De aquí a idea e necesidade de pensar e dibuixar utopías que por a idade que teño é o que preferente fago agora. Intentar mellorar a nosa sociedade é unha noita inacabable. Moitas grazas. Bueno, pues vamos a pasar a ver en primicia el documental Un ilustre orensano desconocido. Bajamos. A vida é un camiño. O noso fogar, a nosa familia, marcan o punto de saída. As nosas ambicións, os nosos obxectivos, erixen a liña de meta. José Iglesias Fernández naceu nunha familia humilde de Ourense e púxose por meta mellorar a vida das persoas. Hoxe, volve a esa terra que o viu nacer
onde se forxou a súa identidade con todo un camiño andado. Na viaxe á casa, acompaña o seu fillo, José, así como outras persoas importantes que quixeron estar presentes nesta homenaxe, neste percorrido pola vida dun ilustre ourensán descoñecido. Economista, filósofo, mestre, escritor, cristaleiro. Aquel neno que soñou con cambiar o mundo, con facelo millor, máis xusto e bo. Cóntanos 90 anos de vivencias enfocadas á súa meta vital: cambiar a sociedade a millor. Hola, ¿qué vos estás tú, Una moto. Ay, madre mía, eso digo eu. Por favor, a mí, intentaron aguantar. No, que tenía que trabajar un día hermoso. Claro, si non, pero non podemos. Oh, qué bueno, mira, Toño, ya. Isto é para que lle faga. Estamos en Rairo, parroquia ao sur do concello de Ourense, pedra angular da vida de José. Aquí comeza o seu camiño. A ver, chegamos ao... Nací en Ourense o 27 de decembro do 31. Son fillo da Felisa e neto da Antonia. Cando ocurre a guerra, a miña nai que traballaba no Hotel Barcelona dixo a miña avoa: por que non volvades ao Xen, que era onde ela se había casado, entón vades para lá e sades máis seguros e máis cómodos. E fúmonos ao Xen. Eu, naquele momento que tenía 5 anos, e a miña avoa levou unha escola do Xen, o sea, traballábamos hoxe, tiñamos unhas berzas e tiñamos un cabaceiro, o sea, tiñamos aqueles 4 cousiñas, un hormillos que facíamos pola noite, collíamos as espigas do millo, envolvíamos en papel, eu envolvíamos en papel, mollábao e acercaba o lume, que tiñamos unha lareira no chao, e comía aquelo como unha gloria. Xa Galicia era como zona segura para os nacionales de Franco, xa era zona segura, entonces xa, ao cabo de 2, 3 anos, baixamos por Ourense. Aquí Rairo gusta, e avanza máis ainda, quizá, porque foi onde máis estuvo. Viña moito arriba, volvía a ir, andaban así. Como podían? Cando tiñamos que vir aquí, había que sacar un certificado, que había un timbre, me parece que era 1 céntimo. Para ela, aquel céntimo era todo o seu diñeiro. Entón que tiñamos que vir moi de madrugada para non tropezarnos coa Guardia Civil que che pedía o salvoconduto. Unha vez que tropezamos, ela dicelle: mire, eu non teño salvoconduto por isto, pero, mire, un neno e unha vella, que mal podemos facer? Dice o Guardia Civil. Ten razón, pasen, sigan. Quería moitísimo. E a abuela, el. Moito. Porque o José é moi dado, como che vou dicir, gustalle a xente, gustalle moito. Bueno, Carmen é unha prima que xa de nenos vivimos xuntos. É curioso, cando a guerra eu viñen para aquí. Cando pasou a guerra, ela deixou a vivir coa miña nai unha temporada. O Toño xa é o fillo da Carmen. Heredou da Carmen todo. Confío no Toño tanto como no meu fillo. Na miña vida foi, xa digo, unha historia moi importante de amistade e de tal. Desde que o conozco agora, foi, vamos, que sería un vacío sin él. Eu tive que emigrar de Ourense e despois, con esa morriña de sempre que temos os galegos, estaba desexando volver á miña cidade, e cando viñen por primeira vez atopeime que era o día do Corpus, e saía toda a xente de Ourense e non coñecín a nadie. Non solamente es que non coñecías a nadie, non coñecías nin a cidade, o sea que desmoraliceime completamente, pero acordeime de que tiña unha familia. Chegara tempo atrás a Ourense, uns anos atrás, non conocera a nadie, entonces veo aquí as súas raíces. Entonces, pois, preguntando,
chegou e encontrouse ca miña nai, ca prima, curiosamente, preguntándolle a prima por a prima. E nada, depois de entonces, pois, empezou unha relación, entre eles volveu a relación, e por miña parte empezou unha moi boa e moi especial. Fume con 24, mas se calculamos 25, con 59 por aí. Para min, agora esta familia é o pasado, é o neno que se sente feliz de decir, bueno, son galego, son de Ourense, teño familia, vou alá, e sei que como me aprecian, vexo como me estiman. Deixamos Rairo e poñemos rumbo a Ourense. Non sen antes facer unha parada obrigatoria para José. De neno, eu xugaba diante da porta do cementerio. Hai unha placa que dice el destino de la vida, alguna cosa, el destino del alma, según os comportéis. Cuando era tan cativo, vía moi lonxe esa placa, leía e decía, oi, bueno, eso non vai comigo. Neste intre da miña vida, xa estou case cun pé no cementerio. Por que estamos aquí? Eu máis ou menos calculo que metro máis alá, metro máis aquí, está enterrada a miña avoa. A miña avoa, como decía esta mañán, é a alma, o meu referente. Perdonad se me emociono. É o meu referente, por iso quería vir aquí a rendirlle homenaxe a ela e tamén aos republicanos. Este era o cementerio católico, a igrexa non deixaba enterrar os que se suicidaban, nin os materialistas, os comunistas non os deixaban enterrar no terreno bendecido. Por eso fixeron aquela esquina ali e están alá. Bueno, cando eu me pregunto as típicas preguntas que nos facemos os humanos, quen son, onde veño, onde vou, sempre o punto de referencia, as respostas están nesta plaza, na Plaza do Correxidor. Aquí eu viñen con meses aquí ao 3, cando miro a casa do número 3, vexo aí a Pepita, a Pilarita, a Rosareira, todos os veciños. Entón, para min esta plaza é precisamente a escola natural, donde nos aprendemos, donde primeiro nos socializamos e a partir de aí sairán moitas respostas a esas preguntas. Quen son? Eu sempre tendei como referencia que son o neno máis pobre desta cidade. De onde veño? Veño de unha familia traballadora, honesta, honrada, que me deu todo o que deume todo o cariño, que iso axudoume na vida moitísimo. Querer saber que, aunque eres pobre, que tes unha familia que te quere, iso dache unha tranquilidade e unha gana de loitar. Entonces, hacia onde vou? Miñas metas viñan dadas por a miña avoa. Miña avoa sempre insistía moitísimo, ela era analfabeta. Entonces, todo o que eu teño daquel momento é que ela insistía moitísimo en que me tiña que educar, que o importante na vida era aprender. Pero que aprendes? Daste conta que cando vas á escola, cando vas ás nosas escolas franquistas, todo eso está determinado, condicionado. Entón, é cando tú tamén, cos compañeiros aquí, empezamos a pensar en cousas. É dicir, hai unha forma de pensar máis alá que esta. Eu quería saber, quería defenderme por mí mismo, e me daba conta que non tiña medios, que tiña carencias de todo tipo. Pois empecé a frecuentar estos círculos sociales donde había biblioteca, ou era un animal de lectura. Foi como pouco a pouco me vou despertando e vais entrando dentro de min esta idea de loitar por os demais. Un maestro que era republicano, Dorzán, apellidábase, era un home maravilloso. E chamou a miña avoa e dixolle, señora Antonia, que pasa, este rapaz é moi bo rapaz, sabe xa as 4 reglas, con pouco tempo que leva, non o poderían mandar ao instituto.
E a miña avoa dixo, sí, pero non na casa solo gana a súa nai. Eu xa empecé a traballar moi pronto, aos 8 anos, xa foi o primeiro traballo meu. Miña nai servía era interina nunha casa. Entón dixo, Felisa, non me deixaría o fillo para facer este traballo. Ela sentiu e dixo, van dicir que son unha soberbia, que entón aceptou. Despois eu acórdome, chegou a casa, contou a miña avoa tirábase dos pelos, pero tú que fixeches? Bueno, entonces dali viñen, tuven 3 meses de escola. E todavía me acordo que estaba aí diante desa porta azul, estábamos xugando aí varios nenos, apareceu o señor Bernardino, que era un home que tiña un taller de recauchutados ali donde ao Posío. E chega aí e dice, quen coñece a Felisa, que era a miña nai? E digo, eu son o fillo, home, veño por ti. E contoume que me quería levar a traballar para recauchutados, e dixen eu, pois eu encantado. Entón dime conta, cando aceptei, dime conta que para sempre iba a ser un traballador. O sea, foi unha impresión tremenda, decir, bueno, a partir de ahora, José, tú serás un obreiro toda a túa vida, xa hasta que te liberes, hasta que te xubiles, estarás toda a vida traballando. O sea, era como cortar a idea de xuventude, de decir, bueno, aquela vida que levaba acabouse para sempre. Entón había outro que era moi amigo dali donde estábamos, buscoume un traballo na Unión Cristalera, que foi cando empecé a ser cristaleiro. Por primeira vez empezaba un oficio e continuaba. Emilio é o responsable de que José reconectara culturalmente coa súa cidade mediante a coral de Ruada. Cando éramos pequenos entrábamos por aí, por ese portal, naquela esquina, sentíamos cantar. Xa desde entonces eu empecé a decir que me dera poder entrar na coral de Ruada. Cando estaba precisamente traballando de recauchutados, tiña un amigo que era o gran Rafa, que era un tenor tremendo da coral de Ruada. Entón, el recomendoume, estaba un dos directores famosísimos, Daniel, aceptoume. Para min aquilo xa era unha maravilla. Aparte que se daba como era, un neno que socialmente non é nadie, xa aparecías na túa cultura, na túa cidade, empezabas a ser unha persoa por demais. Xa había salido daquel grupiño golfo que andábamos facendo trastadas, e tú xa empezabas esa edade de persona. Estaba nos 17, 18 anos, daquela estaba curándome de ter complexos de ser pobre, de ir por aí, tú non eres nadie, non eras, xa te sentías algo, dábache unha personalidade, dábache como unha especie de salvoconduto social de que ti eras alguén. Eu penso que en toda a vida eu volvería como se me dan a elexir, volvería a ser da Plazuela do Correxedor, o neto de Antonia e o fillo da Felisa, que son dunha categoría social obreira que me vai dar de cara ao futuro, dedicarme á loita obreira, o anticapitalismo. Temos que aprender leyes, a economía, sociología, temos que ser persoas capaces de defendernos ante este sistema que nos atropella, Pero isto nese momento non o pensas. É unha cousa que se está aí cocendo dentro, que despois irá saindo. Neste paseo pola cidade, foron moitas as persoas que quixeron achegarse a homenaxear o ilustre ourensán. Laura, por exemplo, coñece a José dunha das formacións que el mesmo impartiu tempo atrás na Facultade de Educación Social. Deixamos o centro de Ourense para velo desde as alturas e para seguir acompañando na súa aventura polo mundo. O ceo regálanos unhas vistas impresionantes dos lugares xa visitados con José. O cemiterio, a zona bella e a praza do Correxedor, todos eles imprescindibles para entender a súa figura. Con todo, viuse forzado a sair de Ourense por problemas derivados do seu pensamento crítico e obreiro.
non sendo esta a única vez que se vería na obriga de deixar a súa residencia por este motivo. Cando fun a Mili, a empresa estaba obrigada a darche unha liquidación de diñeiro. Cando me licenciei, pois entonces o tío vengouse. Entonces deume un traballo que sin facerme oficial era de puro peonaxe. E eu dixeme a mí mismo, con todo o que teño por diante de vida, eu cheguei como un luns e o martes xa estaba traballando. Sí, en Bilbao no martes estaba traballando de cristaleiro. Eu cando estaba aquí parecía que pensaba que era un bon cristaleiro. Cando cheguei a Bilbao, tuve que empezar de novo. Traballaban de maravilla. O que pasa que ali sí que cheguei a ser un dos principales cortadores de lunas. Resulta que a miña nai, que se había quedado aquí con o meu irmán pasouse da cultura golf á cultura kinky. Entonces a miña nai mandoume unha carta dicindo que o tiña que meter no mosteiro, no reformatorio do mosteiro do Seira, a menos que eu os levase para ali. Mandei na Escola de Artes e Oficios de Achuri, en Bilbao. Entón fomos a vivir a un suburbio de Chabolas que se chama Ollargan. Foi tamén moi definitivo na miña vida. No suburbio atopei, ali en Ollargan, atopei que había un grupo de jocistas, eran Juventud Obrera Cristiana. Eu non é que fora cristiano, pero era obreiro e veía que ali estaban falando de loitas obreiras e de solidaridade, de cultura de clase. Un día destos, que tiñamos este tipo de escolas sin maestros, aparecen as rapazas cristianas que viñan a facer o ben. E unha delas é a Miren. Bueno, yo fui allí porque había ido a estudiar a Bilbao y tenía ganas de ver cómo era la vida en ese tipo de barrios, que eran barrios muy modestos, de chabolas realmente, y quería saber cómo vivía la gente en aquel barrio. Entonces, el sacerdote que había montado del grupo al que asistía José, pues aprovechó enseguida de que aparecía un estudiante por allí para que les diera unas clases. Era un cura obreiro que tamén é un home moi importante na miña vida. Tío, que ves aquí? Pois mire, eu quero saber algo dos obreiros. Non, tú tens que facer máis, tú tens que dar clase. Al cabo de casi un año de esto, tuvimos la idea de que en vez de estudiar así sin saber muy bien a dónde íbamos, de que estudiaran para hacer el bachiller elemental. Ya Miren apareceu ali e claro, había unha costa que era todo pedras e cando choviera todo barro. Eu presenteime voluntario para axudar a benxala. Aquela costa é responsable de que levemos tantos 60, non sei se son 60 anos casados por aquela costa. Bueno, las cosas no existen como un plan previo, hecho con todos los detalles. La vida te va llevando a muchos abrios. Yo era estudiante de económicas y tenía la sensación de que entendía muy poco de económicas y quería seguir estudiando después de haber terminado la carrera. Y había pensado irme a trabajar a Inglaterra un par de años y estudiar allí algo más a ver si me aclaraba de qué era esto de la economía. Entonces nos fuimos aproximando, nos hicimos novios y claro, no teníamos ganas de separarnos. Entonces pensamos que podíamos irnos los dos a Inglaterra y estudiar allí aquellos aspectos que a mí de economía me interesaban y a él del sindicalismo inglés y del movimiento obrero y del movimiento de trabajadores en Inglaterra. Primeiro, ademais, por outro lado, tiña un problema. A mí seguíame a policía, porque, claro, por o meu cargo na JOC, a Brigada Social e a Brigada de Investigación Criminal da Guardia Civil seguían os pasos e de vez en cuando aparecían por a empresa e presionávante. Fume autoexiliado por esta presión e por esta posibilidade de irme ao Miren. Al final estaba moi enamorado dela. Estar separados era un martirio. Yo pude matricularme en una de las buenas facultades de economía de la London School y José encontró trabajo a través otra vez de la charcha, de la red de contactos cristianos. Eu recorrí todo Londres acristalando. Eu ali levantábame, traballaba e cando quedaba libre estudiaba, porque ali había unha asociación que se chamaba a Asociación para a Educación dos Obreiros e tiñan 100 cursos diferentes.
cando fun a London School, estaba competindo cos millores sindicalistas. Claro, a min colléronme por eso mismo. Había estado estudiando na Asociación de Educación Obrera e aí descubrín que en Oxford había a continuación universitaria e ali fun facer 2 anos internos. Pero lo que yo quisiera dejar claro es que no es un proyecto previo, atado y bien atado con todos los detalles, sino que si tú tienes interés en avanzar por un camino y encuentras cierto tipo de ayudas, la misma vida te va llevando. A nosotros la vida nos llevó por unos caminos que nunca habíamos pensado. Nos 70 xa se veu, como meu fillo xa se veu para Bilbao. Entón, cando eu acabei, dixen, este é un momento, hai que cortar en algún momento. Nosotros aquí non viñemos a quedarnos nin a facer carreira, nin a vivir ben, senón nos sabemos que nos debemos a unha loita que está de volta no territorio español. Llegamos el año 70, que no nos olvidemos que era el año del juicio de Burgos, por lo tanto no encontramos tan cambiado. El antifranquismo y el franquismo estaban más vivos que nunca y en ese sentido no notamos mucho la diferencia. Quizás se notaba más la diferencia respecto al nacionalismo. ETA estaba muy activa y efectivamente el nacionalismo había ocupado mucho más espacio social del que tenía cuando nos fuimos. A miña muller e eu estábamos en listas negras, tamén chamáronos da Universidade dos Jesuitas de San Sebastián, pero en canto souperon que nes éramos, volveronos a... O sea que nós non podíamos traballar en Euskadi. Hemos tenido bloqueos por nuestra manera de pensar fundamentalmente y por no tener nunca ningún interés en aproximarnos al poder. Entonces dixemos, temos que buscar traballo fora. Tuvimos suerte de que nos recibieron bien. Yo creo que en Barcelona más tuvimos suerte que dificultades, sobre todo al principio. Yo empecé, tiñamos unha amiga común e había unha empresa química segunda do mundo. Entonces buscaba un jefe de planificación. Alguien que me coñecía dixo, que hace un rojo en dirección, que hace un rojo. Entonces o meu director dixo, si solo tú aportases a la empresa la mitad de lo que él viene aportando, yo ya estaría feliz. Cuando tiña eu 61 ano, veo unha política nesa empresa de todos os maiores de 60 á calle. En fin, entonces eu collín o diñeiro, fumo para 2 anos, con 63 anos empecé, xa estaba libre de todo, xa me podía financiar eu, e dixemos, bueno, pois empezamos de novo, empezamos montando as nosas clases. Nuestro activismo residía en la docencia. O sea, nosotros éramos activistas, lo que hacíamos era dar clases pero no reguladas, no normales, no reguladas. Dábamos clases a grupos de trabajadores. A partir de ali, cando me xubilei con 61 anos, dixen, ahora é miña. E agora é cando vou dedicarlle a renda básica todo o tempo. Ademais, eu non escribía, pero non tiña onde publicar, non me interesaba escribir porque non me publicaban. Pero xa cando coñecín ao Manolo, con Manolo xa todo era mangancha. Entonces, a miña vida actual é escribir sobre a renda básica. Creo que José ha trabajado mucho el pensamiento propio. O sea, no ha copiado de otros, por ejemplo, ha aprendido de otros. No quiere decir que él no sea fruto del esfuerzo de muchos otros. Desde que fue a Inglaterra y estudió tantos años, siempre ha sido fruto de aprendizaje de otros, pero después piensa siempre por su cuenta. Na miña cabeza sempre está un neno dicindo hai que volver a Ourense. Por eso para min Ourense é tan importante. Aquel estar cabreados o adulto e o neno, que sempre o neno dicía ao adulto, desgraciaxe unha vida, e o adulto dicía non, dinche un futuro, porque é verdad, se eu non me vou a Bilbao, pois non coñezo aquel mundo de loita obrera, do meu ambiente cristaleiro, non coñezo o barrio do Llarga, non coñezo a Mire, non facemos planes, non vamos a Inglaterra, non estudias, non volves. Para min, José, sobre todo Fernández, é un home que tuvo unha avoa e unha nai que marcaron no moito. É unha persoa con un nivel de sensibilidade bestial, e que empatiza moi rápido cas situaciones de
opresión, maltrato. Atopámonos no intre que tocaba, en un espazo que as dúas sentímonos moi a gusto. É un espacio de non jerárquico, horizontal, entre xente igual, donde unha persoa solitaria como é incorpórase a unha comunidade, que é a comunidade das xentes de Baladre. A partir do primeiro texto, que é moi del, que é Dereito Ciudadano á Renda Básica, a partir de aí, pódese decir que é unha obra colectiva. Que José o que fai é, como di moi ben, pon a disposición de todas o seu tempo e a súa capacidade de escribir e reflexionar. Esta editorial que montou Baladre para poder publicar os seus autores que somos malditos en certa maneira, a partir de entón empecé a escribir sobre renda básica, sobre pensión, sobre municipalismo, sobre comunalismo. Vir aquí a Ourense, esa Ourense que tú toda a vida soñaches, que querías os amigos, a pena que teño agora que non lle podo decir a miña avoa, xa non era aprender a escribir a máquina, que era todo o que ela pensaba naquele momento. Era unha profesión, escribir a máquina era unha profesión. Agora, chegaches tan lexos, chegaches aquí, a este sitio, non? A primeira vez que nos empezaron a chegar as súas obras, para nós, non vivir en Ourense, a verdade, era unha persoa descoñecida para nós. Temos moito interés en recopilar, guardar toda a información sobre ourensáns, tanto que residan aquí ou non. Entón, cando vimos a importancia da obra de José, el foi un precursor, unha persoa, digamos que con unhas ideas que hoxe en día están na boca de todo o mundo, por exemplo, a renta básica, e que, bueno, é hora de que que poñamos no seu lugar a xente que ás veces, como non son mediáticos ou moi coñecidos, pois non lle prestamos atención. A miña obra xa comeza no ano 70. Bueno, eu comecei a escribir na clandestinidade, o sea, un primeiro traballo meu que saiu sobre los convenios colectivos, a trampa dos convenios colectivos, quería sacar con pseudónimo. Escribironme desde Madrid cuadernos para o diálogo e non se deron conta e eu vexo por todos os quioscos José Iglesias, la trampa del Estado, dixen eu, bueno, empecé a escribir. Tamén empecé a levar unha doble militancia, non solamente escribía, porque só escribían un pouco persoaxes recoñecidos da universidade. Eu non estaba recoñecido de ninguna maneira. Eu traballei nas cooperativas de Mondragón famosas. Xa empecé a escribir en favor de os dereitos de expresión, dereitos de manifestación e de huelga. Cando volvemos aquí ao territorio español, ao Estado, hai un debate que decían traballo, reducción da xornada laboral, repartir o traballo. Cando estudiabas aquela proposta que era da esquerda, era horrible, porque dicía repartir o traballo entre pobres, o sea, eu teño un traballo, tú estás parado, repartimos o traballo entre nós. Non decían repartir as riquezas, decían repartir o traballo. Entón eu empecé a decir, por que non pensar, ademais de reducir o horario como unha forma de aumentar o empleo, reducir a xornada laboral, por que non pensar nunha alternativa que fose repartir a renda? Entón, o seguinte traballo foi explicar e calcular, decir, como legitimamos filosóficamente este reparto da renda, pero tamén como demostramos financieramente que é posible, que unhas, digamos, decisión, unha opción política. A opción é política, dámoslo ou non damos. A renda básica non é unha alternativa de sociedade, é unha ferramenta para loitar contra, por unha parte, redistribuir o diñeiro que producimos. Hai que pensar que hoxe por hoxe temos unha capacidade productiva de 1.200 billóns de euros. Decimos, de onde sale o diñeiro? Pois de onde sale tamén pos políticos. Polo tanto, a mitad ten que ser repartida vía renda básica. Desa renda básica, se che vamos a dar 1.000 euros, unha nena ou un neno que lle dan desde que nace 1.000 euros, ten que dedicarlle un 20%, pensamos neste momento,
a un fondo que chamamos Fondo de Renta Básica Comunal. Este Fondo de Renta Básica Comunal é para comprar servicios comunais cuya propiedade non pertenece ao Estado, sino a comunidade. Se temos que facer algo que podamos comenzar a influir na sociedade e axudar a grupos que queren facer cousas sin depender de ser esclavos do poder, pensábamos que o municipio é o lugar, é o ámbito de encontro que ten recursos propios, aunque os teña hipotecados. Nos decimos, para ir ao ayuntamento, para ir ao concello, tú has de ser o pobo que te envía, tú vas de representante do xente, vas a levar ali o que che dice a xente. Un concello colectivo, colegiado, xa non é o alcalde que se senta arriba, os dous tenientes de alcalde, os terceiros, os cuartos, non. Facemos un concello colectivo, colexiado, decidimos as decisións colexiadamente, non queremos estruturas verticais. Dentro de 90 anos, eu teño xa escrito a distopía. Eu vexo que o capitalismo hai un proceso que lle chamo, un proceso de transmutación do capitalismo hacia a distopía. Que é a distopía? Un mundo malo. Eu vexo unha loita entre os grandes capitalistas, pero que entre eles chegan a acordos, a menos que reaccionen as novas xeracións como hemos reaccionado. Eu que sí que quero trasladar é que creo na utopía, sempre que na utopía, loitei por unha utopía, e se de aquí a 90 anos vivos xa che responderei. ¿Ya funciona? Sí. ¿No está grabando? Nada, José, que me han dicho que te está enviando todo el mundo saludos por la cibernética esta y tal, y bueno, y nosotros también, ¿no? Hola, José. Me he enterado que te van a hacer un homenaje en tu pueblo. Teníamos que estar en Ourense ahora mismo. Ourense, Galiza. Sí, con José. No es nada fácil poder hablar brevemente de José Iglesias Fernández, pero hay que intentarlo. Nuestra relación con José Iglesias empezó hace muchos años, entonces teníamos 15 años y estábamos en un pequeño colectivo juvenil que teníamos. Y recuerdo que vino a darnos una charla sobre renta básica de las iguales. Estabas presentando e falando con moito entusiasmo, como sempre, desta proposta, non? Da proposta que ti pariches da Revis. José Iglesias es muchas cosas. Es un maestro, una persona solidaria, un luchador. Yo diría más aún que es un revolucionario. Absolutamente generosa a la hora de compartir saberes y profundamente cálida en la relación personal. Habéis sido también un modelo intelectual y humano para nosotros. Muchas gracias desde Asturias, José, por acompañarnos con esa capacidad crítica tan rigurosa y tan humana. Gracias por compartir una reflexión, una conversación, una fabada y un vino, mientras intentamos entender la sociedad y transformarla. Gracias por estar siempre dispuesto cuando te hemos necesitado. Hay quienes dan pan a los pobres y son buenos hoy. Hay quienes predican sobre el hambre y son comunistas de ayer. Y hay quienes fabrican herramientas contra la pobreza y las élites del mañana. De estos últimos es José y sus estudios sobre la renta básica de las iguales. Su capacidad de análisis y su espíritu crítico han guiado en numerosas ocasiones nuestros pensamientos y nuestras reflexiones. Sois nuestros maestros conductores de formación política y social. Nos da un horizonte, una utopía, nos habla de la utopía, la dibuja como un genio, como un niño que se atreve, que es valiente, y nos da como mucho cielo por el que volar, que imaginar. Que también describe ese camino por el que queremos transitar hacia esa sociedad más justa. Y fuimos acompañando su trayectoria y nos admiraba cómo, manteniéndose fiel a sus principios, lograba ir captando y renovando toda su obra en base a los cambios sociales que se iban produciendo. Muchas de las ideas y conceptos se los debemos a su aportación, como el de la brújula matriz o el de entender el municipalismo como un proceso para alcanzar
esa sociedad deseada? Para no tener un trozo de tarta, sino cambiar la receta. Que no se explote al ser humano, ni despilfarre recursos, y a la que las prioridades de producción y asignación de recursos se dirijan a garantizar que se cubran las necesidades básicas del conjunto de la población. Entendí que si había una herramienta que aunara deseos, sueños y realidad, era esta. Y me metí de lleno. Y que además nos hayas enseñado a entender que las utopías también son realizables, son tocables y en tu caso son contables, por hacer magia con los números para que nuestros sueños se demostraran que pueden ser realidad. Gracias, José, por tantos años de aportes, de militancia, de preocupación por el bien común. Muchas personas y colectivos vemos esta herramienta cada día con más claridad como imprescindible para que sea un horizonte real de esperanza y de dignidad humana. Eso es fundamentalmente lo que me ha enseñado José Iglesias, a mantenerte en tus ideas, en tus convencimientos, en profundizar en ellos y en no dejarte engullir por un pensamiento dominante cada día más legitimador de aquello que nos explota. Y yo desde aquí también quiero agradecer el tremendo trabajo y cariño que ha puesto José Iglesias en pro de las personas desfavorecidas. Considero que tenemos que brindar, José. Hay que brindar por la renta básica de las iguales, porque hoy más que nunca creo que es presente y es futuro, sobre todo como esa herramienta de transformación hacia una sociedad mucho más justa y menos desigual. Decirte, José, que estamos muy agradecidos y muy orgullosos de poder compartir contigo aportaciones y conocimientos. Un beso. Y sobre todo agradecerte tantas y tantísimas reflexiones que nos han hecho profundizar tanto y pensar y repensar tantas cosas. Por la renta básica de las iguales. ¡Por la renta Colombia! ¡Felicidades, José! ¡Felicidades! ¡Gracias! Desde Cuenca con amor, José, te queremos. Un abrazo grande y todos mis saludos y mi Niwen Mapuche, fuerza para que sigas escribiendo libros. Nacido nunha casa humilde, criado nas rúas de Ourense, educado por dúas mulleres valentes que viron medrar un neno con grandes soños, un neno que se mantén vivo nel, influenciado polo mundo que o rodea e do que nunca parou de aprender. Conseguiu, movido polo seu afán de cambiar a sociedade, superarse a si mesmo e reverter unha situación difícil nuns tempos peores. Empático coa súa contorna, inquedo, brillante, traballador e sacrificado, cristaleiro, economista, filósofo, mestre, escritor, un ilustre ourensán descoñecido, fillo da Felisa e neto da Antonia. Merenda. Enhorabuena, director. Gracias, José. Muy emocionante documento que espero que se mantenga a buen recaudo. Tenemos unos minutos antes de rematar para poderle trasladar a José cualquier reflexión que quieran hacer o cualquier pregunta. Les animo a ello. Bueno, empezo si... Venga, Emilio, adelante. A ver, José, este libro que teño na man é o último que publicou. Se chama La riqueza del común, lo municipal e lo comunal como modelo alternativo al capitalismo. Además, eu teño moito cariño porque mo dedico, bueno. Pero non é o último, me parece que hai outro por aí en perspectiva, se non teño mal entendido, non? Bueno, como decía ao principio,
de novo filosofar e de vello tamén. A miña idea é seguir profundizando no comunalismo, no municipalismo comunalista. Entón, eu sempre, meu fillo dice, di que é o máis recente, non que é o último, que é o máis recente. Sí que seguramente sairá algunha cousa profundizando máis agora nesa idea que é o último artigo que escribín, que é autarquía versus democracia, ir entrando máis en detalle en cada unha das partes, como gobernarnos, digamos, entre iguales, unha palabra que usan os ingleses, que é peer to peer, como gobernarnos entre iguales, a gobernanza, que é importante. Ou sea, ir tocando estes aspectos que conforman a brúxula matriz e ir desarrollando como producir tamén o concepto este do fondo comunal, ou sea, que xa hemos tamén pregañado, argallado uns apuntes. Mentras teñamos un alento de un espírito de vida, faremos o que dice o Epicuro. Seguiremos pensando que todavía hai esperanza. Non sairán as cousas como decimos, pero pouco a pouco irán tomando forma. Habrá outro. Gracias, José. Yo no quería dejar pasar la ocasión de que Román Castaño, el director del documental, pues nos hiciese algún comentario de cómo fue la grabación y la realización del documental. Hola, boas noites, José, son Román. Creo que falo en nome de todo o equipo cando che damos o sea, temos unha gratitud, eses días foron moi bons, e despois o traballo de montaxe pois tamén nos foi afinando, pero a verdad que foi un honor, unha honra tremenda coñecerche, aprender de ti todos os teus coñecementos, pero sobre todo nós co que máis nos quedamos é co humano. Eres unha persona extraordinariamente boa, véseche no trato diario, pouco máis. A verdade que nós todas as preguntas que quixemos facerlle xa as fixemos no momento. De novo volver a agradecer, desexar poder vernos pronto, a ver se no verán podedes vir dar unha visitiña aquí. Agradecer tamén a toda a xente que che rodea, que che rodeou durante a rodaxe, toda a familia de Rairo, a todos os compañeiros, a Miren, que nos fixaron o traballo moi doado, e sobre todo que nos meteron unha carga emocional que nun principio non contábamos, pero que é verdad que fomos nos metendo na súa historia, na súa vida, como intentamos refrexar nesta peza, pois é impresionante. Agradecer tamén a Emilio por prender a mecha deste proxecto, e eso, que estamos moi contentos. Muy bien, José, ¿algún comentario? Bueno, volver ao principio, estou moi contento. Para min, chegar aos 90 e recibir todo este cariño xunto é unha cousa, impensable. Darvos gracias a todos por este homenaxe. Espero atoparnos cando pase isto da COVID. Temos pensado, miren, ir a ver a familia e os amigos e tamén a xente da coral algunha vez neste verán. Se as cousas están ben, iremos para lá, para que o neno que vai dentro do adulto, que ten a súa terapia anual, visitando as amistades, visitando as rúas de Ourense, para min é
unha satisfacción. O adulto e o neno atópanse nunha soa persoa. Muchas gracias. Bueno, pues podemos dejarlo aquí, José. Esperamos verle pronto en Ourense. Gracias, Emilio, por tu consideración y tu disposición a presentar este foro. A todos ustedes por la presencia. Les esperamos en el próximo foro. Muchas gracias. Bueno, listo.